Retranca e filosofía. Tuven aquí ordenando unhas ideas que me fixo a min gracia falar da retranca. Hai un libro sobre a retranca, é un ensaio de Félix Caballero. E cando baixe polo pan, vou pasar na librería e voulle pedir que mo pidan. Pois nunca me interesou, pero de repente interésame. É o que ten a vida, que vaiche traendo intereses. E o libro titúlase A retranca, un intento de clarificación. Eu non lín o libro. O que si sei é a idea básica de que a retranca non é só humor. Outra cosa que a ti dache risa, porque a usas e non che acollen. É un estilo comunicativo que busca un pouco evadir así o conflito, por exemplo. Porque xa o pensei, os dous exemplos que eu onte puxen na hora da rexouga. Eu propoño organizar o traballo facendo unha cadea de traballo para ir máis rápido. Unha persoa dime que non, que é mellor cada unha faga unha cousa completa e así, se algo está mal, non temos problemas. E eu dígolle, ai, si, muller, xa o dixo Henry Ford, que é mellor que cada traballador faga o coche inteiro, porque así, se hai un coche con defecto, sabemos a quen lle botar a culpa. Iso é retranca. Que busco eu? Mover o foco. Non quero poñerme a discutir, enredar en explicarlle algo. Quero sacala da súa idea dunha forma na que non hai confrontación. Isto funcionaría cando as persoas comparten un estilo comunicativo. Non ten nada que discutirme, pero eu de repente levei na outra cousa. O segundo exemplo busca outra cousa, que é, eu creo que se ti les algo así sobre filosofía e linguaxe e así, que ten que ver ca autorregulación emocional. Estamos aquí facendo cousas, ven desfaiche no teu, sí, e podes ter un enfado, que isto pasa moito no chollo, por iso fai falta máis retranca, e acabar discutindo, ou podes usar a autorregulación emocional dicindo, como dixen eu, non? Eu fixera unha cousa, ven alguén desfaina, bueno, carallo, vou e fago, ven e desfaina, e eu en vez de dicir, joder, mira que estás, porque eu xa estaba, porque eu xa fixera, eu collo e digo, bueno, pois vai haber agora un concurso de tontos, vannos chamar, pero para presentalo. Porque isto é moito nivel, non? Que fago eu con iso? Eu autorregúlome. Digo, bueno, estamos atrapallando, pero, a ver, aquí non é dicir tampouco que a xente quere facerche mal. Para autorregularme, utilizo, así como un conto, que non é conto, sí? Autorregúlome e ao mesmo tempo fago como esa parada na que as outras persoas poden dicir, esta que lle pasou? E poderían rirse, bueno, houve xente ali que se riu, e xa está. E seguimos traballando. Isto sería retranca. É un estilo comunicativo dun pobo, que eu creo que é por aí por onde ven o ensaio de Félix Caballero, dun pobo máis racional, menos emocional, máis tranquilo, que é resistencia, que non é conflictivo, algo así. Pero como non teño o libro, eu disto tampouco non podo profundizar máis. Tamén lembro unha vez meu pai que estábamos na feira e unha señora estaba aí explicando, leva, é moi bo, bueno, unha cousa boirmo e tal. E aquí meu pai tamén usou a retranca para facer algo que é
cortarlle á señora, porque eu non cho quero comprar, sen falarlle mal, nin tal. E meu pai díxolle: carallo, ti sabes o conto da de Santa Comba que a meteron na cadea por falar mal do que vendía. Unha vez máis, retranca, desplazamos, non confrontamos á señora de dicir: mire señora, pare que non yo quero comprar, non nos enfadamos e solucionamos. Creo que son 3 exemplos fabulosos de retranca. Mikhail Bakhtin, que acabo de tentar anotar as cousas que recordo, porque son así moi bajas, pero para que non se me escapen. Falou sobre a linguaxe, voces sociais, humor, poder, é dicir, a linguaxe como influe en nós, en como estamos en sociedade, as nosas formas de falar. Cando eu era un pouco de la gallejidá na rede, quixen crear unha sección dentro do programa que tiña na Lobeira que era maneiras de falar. E tiña así un pouco porque podías meterlle aquel tema da canción, maneiras de falar, que era para falar disto. Pero o fe que isto é moi complexo. Como tiñamos que adaptarnos ao formato rede, e non alongarnos, e non darlle moita reviravolta, a sección non encaixa. Como falamos no espazo público, volvo, estamos na rede, é espazo público. Pero aquí hai unhas normas para falar. E aquí podémoslo bater directamente con o galego na rede para proxectarnos. Pero resulta que o galego ten as súas características, supoño que todas as linguas, pero agora chegou a rede e dinos como nós temos que falar para que nos vexan, para que encaixe, para que sexa un contido. Non falei mal dos youtubeiras aínda. Vale, por exemplo. Vale. Bakhtin diría que cando falamos, nós respondemos a outras voces. Anticipamos respostas. Aquí entra a retranca. Eu, en vez de confrontar o equipo de traballo, uso a retranca porque anticipo as respostas que se poden dar dunha confrontación, o pifostio. Claro, se as outras persoas non usan a retranca, e isto sí que creo que é unha perda cultural que hai en Galicia, témolo pifostio igual. E aquí, se queremos ser moi filosóficas, poderíamos dicir que a perda está, por moitos motivos, e ti cando a conservas, reprímela. Porque tamén anticipas o pifostio, ou que te van tratar de parva. A min isto importame menos, porque, sabes? E diría tamén, Bakhtin, que a linguaxe está cargada de sentido social. É dicir, sempre hai contexto, sempre hai historia, e sempre hai esa tensión social. Por exemplo, o contexto. Academicismo. No mundo académico, a retranca non ten lugar. Que tamén nos diría Bakhtin. A heteroglosia é dicir, hai moitas linguas nunha soa lingua. Estaría a institucional, a popular, a académica, a relixiosa, a política. E daquela, a linguaxe académica tamén, aquí en Galicia encaixanos moi ben, ten un formato máis universal. Pero a miña linguaxe popular en Galicia, isto é moi potente porque a oralidade é a forma principal na que toda a nosa cultura foi chegando a nós. En Galicia, por exemplo, dentro da rede, cando queremos usar o galego, pero adaptarnos ao global, o estilo comunicativo popular acaba sendo random de pacotilla, ou como tamén me dixo unha vez de la gallejidá, que tamén ten moito éxito en redes,
que me dixo que me vai denunciar. Díxome algo así, como que hai que usar o estilo culto. E isto ten moito que ver con outra cousa que tamén dixo Bakhtin. Sí, as palabras cambian según quen fala, desde onde fala e con que intención. Por exemplo, non é o mesmo que Alfonso Rueda diga o pobo que eu diga o pobo. Falamos desde lugares moi diferentes. Cando o señor este de la gallejidá, que viña conectado co de cando a outra me chama random de pacotilla, di estilo culto, el que está legitimado na rede en galego como a persoa que representa o que temos que ser, o que somos en Galicia, e como é o de falar galego, el fala desde un lugar cara a min que estou noutro. E fai algo moi Foucaultiano, que é vixianza, control, é soltar unha mensaxe que me di a min que eu non son esa galega como hai que ser. Bueno, eu creo que se entende. E isto poderíase conectar precisamente con todo o que está pasando na rede. Berramos antiimperialismo, pero ata comezamos a falar todo o mundo a nivel universal cun mesmo estilo comunicativo. E iso tamén é un tipo de imperialismo moi fino, que é autocolonizámonos, Karima Oliva, autocolonizámonos ata de como debemos falar. Diría Mikhail Bakhtin, cada forma de falar leva unha posición social detrás. Cada forma de falar é unha voz social que tenta impor unha forma de ver o mundo. Cando la gallejidá se meten con como eu falo, que isto é que Galicia é unha fantasía. Hai que falar o galego e poñenche aí un vídeo dunha vella de hai 100 anos, como falaban, e despois ti chamanche random de pacotilla e dinche que uses un rexistro culto. Vale, pois cando fan iso, é esa voz social que tenta impor a forma de ver o mundo e tamén a forma na que nos temos que proxectar. Tenta dicir cal é esa persoa galega que representa ben o pobo. Cando la gallejidá di pobo, tampouco non está falando como Alfonso Rueda, non significa o mesmo, pero tampouco significa o mesmo que cando eu digo pobo. Moitas linguas dentro dunha mesma lingua. Cando desde la mesa, xa me saliu un castellano, da mesa pola normalización lingüística, ataca o meu contido e fala random de pacotilla, é algo moi próximo ao exercicio que unha persoa que falaba castellano lle faría a alguén que falaba galego. É dicir, sigue dicindo o pobo, cando la mesa, outra vez, din pobo, tampouco están falando o mesmo idioma que a min. Pois están atacando ao pobo a xente da Carón do Chan que fala dunha forma así máis espontánea para dicir tremendas paletas, sabes? O sexa, pobo de ignorantes. Pero xa estamos nós aquí para solucionar iso. Bueno, eu creo que é algo super interesante. Vou coller este libro e vou no ler. A min sí que me parece que pérdese a retranca nun proceso de autocolonización.
autocolonización das persoas. E ten que ver con querer parecer máis cousa, pero ten que ver tamén con esa globalización. Na rede é moi evidente que temos que coller uns códigos. É máis, facer un reel non pode conter retranca, porque a retranca precisa un contexto. Logo hai que darllo. É curioso, é interesante, e eu non é gallejidade o que fago. A min dame igual, cada un que fale o que lle dé a gana. Pero si que se a retranca ten que ver tamén coa resistencia do pobo, sí, para non confrontar o poder desa forma directa que pode ter consecuencias máis graves, perdela tamén hai unha perda de identidade.